Hola, rapaces. Pois segunda semana de temporada para o Fabril, segundo encontro no que máis ou menos calca sensacións e resultado do partido do primeiro equipo. Na semana pasada, tal e como o Depor contra o Mérida, venceu por 0-1, aínda que non fixo un bo partido e tivo certos problemas a hora de tanto de xerar de ocasións como de ter fluidez no xogo. Esta semana, pois, máis do mesmo. Se a eso lle sumamos que o partido comezou da peor forma posible, xa que no minuto 12, Jairo, no momento que iba a golpear, fixo un penalti sobre Mauro, o propio Mauro transformouno, se o Alondra xa tiña claro o seu plan de partido de defender en bloque baixo, pois con ese resultado incideu máis sobre o mesmo, e o Fabril, pois, o mesmo que a semana pasada. A pesar de ter o dominio do balón e o control o control do xogo, outra vez, moi lento na circulación, non foi quen de xerar prácticamente ocasións e así o mostro tamén un pouco as decisións de Gil Sanz, non? A semana pasada era, bueno, Tim Caroutas por lesión na primeira parte, pero logo Jesús Ares foi cambiado no descanso. Nesta semana foi Iñaki Leonardo da partida na media punta e tamén foi cambiado no descanso. Quizá iso mostra un pouco os problemas que está a ter o Fabril en tres cuartos. Máis preocupante aínda esta semana, quizáis, porque o partido é na casa e non tes esa excusa do campo que tivo a semana pasada, de que era un campo artificial, pequeno. E bueno, pois é, un pouco mal partido do Fabril. Esta semana o desatascador foi, quizás sorprendentemente, Dani Barcia. Na primeira parte, despois dun rexeite nun córner, enviou o balón ao pau. Na última xogada do partido, prácticamente, pois salvou un punto cun remate de cabeza tras un centro, perdón, de Diego Gómez, que é o único xogador nos tres cuartos de campo que leva os 180 minutos, así que quizáis sexa o único xogador que está a dar un pouco de clarividencia en tres cuartos ao equipo de Óscar Gil Sanz. Un pouco a nota positiva e por donde se pode agarrar un pouco agora o equipo é a mella. É dicir, mella viña pois dunhas molestias no pubis e de ter molestias durante a pretemporada. No outro día en Paio Saco sale media horiña e xa deixa mostras de que bueno, de que pode ser un futbolista diferencial. Onte suma 70 minutiños máis e bueno, espero que ou desexamos que a partir da incorporación de Mella o Fabril poda empezar a xerar máis ocasións de ataque.